O futuro é hoxe, un espazo de radio con Modepen. E abrimos aquí un novo programa O futuro é hoxe con Modepen. De feito, avanzo que é o último programa antes do Nadal. Volveremos xa no mes de xaneiro. E hoxe nos acompañan Alfredo Hernández. Moi bo día, Alfredo. Hola, buenos días. Eloi Delgado, bo día. Hola, bo día. Antonio Pasarín, bo día. Hola, bo día. E Manuel Martínez Tato, bo día. Bo día. Bueno, xemos a facer unha especie de balance do que foi este ano 2025 dentro de O futuro é hoxe. Comezas ti, Alfredo. Pues mira, sí, sorprendentemente, como te dije en el último programa, que surgió hablar de los BRICS. E de tantas outras cousas. Y de tantas otras cosas, pero bueno, los BRICS es de la primera vez que hablamos, ¿no? Y sorprendentemente, en estos 15 días me he encontrado con gente de la que nos escucha, y como te dije, que nadie sabe lo que son los BRICS, efectivamente, o sea, me felicitaban, decía, hombre, Alfredo, por fin, eso, los BRICS, o sea, el comentario que no lo saben. Entonces prometo que para cuando volvamos a empezar, para ahora en febrero, pues a hablar, explicar un poco mejor lo que es los BRICS bajo mi punto de vista y entender, vamos, para que la gente sepa. Como resumen de lo que hemos hablado en esta última temporada, claro, en los años que venimos, que estamos haciendo aquí en la radio, que tenemos este espacio, pues hemos hablado de las pensiones, hemos hablado sobre todo de las pensiones, de la seguridad social, de la asistencia sanitaria, de las residencias, hemos hablado sin fin de cosas, ¿no? Y esta última temporada, lo que hemos pretendido, de acuerdo, pues era un poco ver en qué nos influye lo que está pasando en el mundo. Porque, claro, lo que está pasando en España, por supuesto, pero nosotros formamos parte de Europa y formamos parte de este mundo. Y en el mundo ahora, en estos momentos, hay unos grandes cambios, muy tanto políticos como económicos, que son muy fundamentales. Estamos asistiendo a una revolución a nivel del mundo, ¿no? Que está cambiando todo, ¿no? Entonces, claro, todo esto, por supuesto, que nos va a afectar a todos los servicios sociales, nos va a afectar positiva o negativamente. Entonces, un poco hemos querido, pues, hacer una pequeña presentación de lo que está pasando a nivel mundial, que seguiremos visto lo visto, de que la gente, pues, le está gustando, ¿no? Porque, entonces, pues bueno, pues yo por mi parte y con mis compañeros prometemos que para la próxima temporada pues seguiremos desarrollando esto para que un poco más pues la gente vaya poniéndose al día. E sobre todo eses conceptos, eses termos que ás veces ninguén coñece ou case ninguén, non? Que non che paras a pensar. No, ¿sabes qué pasa? Es que hay dos formas de no decir la verdad. La primera es mintiendo, ¿no? Y la segunda es no hablando de ello, de lo que está pasando. Y eso es lo que está pasando con los BRICS. O sea, con los BRICS están ahí. La gente que esté interesada con lo que es los BRICS encuentra información toda la que quiere, quiero decir, y de todos los colores y de todas las formas, y es cierto, ¿no? Pero claro, no se habla. ¿Por qué no se habla? Es porque no quieren que sepamos de cosas. Pero pues, eso existe, y si lo buscas no encuentras, Vamos, claro. Seguiremos entón por ese camiño. Seguiremos por ese camino, temporada. Eloi, creo que ti hoxe vas a facer un pouco de parada no que é realmente Modepen. Porque moitas veces eso se pode ir diluindo, non? Co paso do tempo, me dicías antes. Sí, vamos a ver, en que despois o compañeiro Tato fará un resumen, digamos, dos nosos contidos, as razóns polas que se fundou. Eu creo que é bo ahora a final de temporada, porque vamos falando dun tema a outro, situarnos no sentido de que efectivamente nós somos Modepen, o Movemento Galego pola Defensa das Pensións e os Servicios Públicos, porque eso non hai que esquecelo, é dicir, a que a veces falamos de outra serie de cousas, os servicios públicos, os esenciales, e sabemos todos cuáles son, hai que recordarlle a xente que estamos aquí e que necesitamos que fagan eco e que ademais nos apoyen para defender non solamente as pensións públicas e as súas melloras, senón a sanidade, a educación, a falla de residencias que cada vez é máis clamorosa, e, de alguna maneira, manifestar ademais que nós non somos ningún colectivo, digamos,
non somos un ente para facer beneficencia, sino que somos un colectivo para loitar e recordar as administracións pertinentes e aos propios cidadáns que o sentido de estar aí é a defensa permanente dos nosos dereitos adquiridos a través de moitos anos de traballo e de estar aínda hoxe cotizando para que eso se manteña. É dicir, se esquecemos eso, esquecemos o esencial. E, ademais, estamos integrados en COESPE, é dicir, nun ente nacional onde están todas as autonomías. Hai diferentes movimentos en cada autonomía que cando hai que ir a Madrid, a Santiago, a non sei onde, pois non vamos 40 nin 100, sino que, pois, bueno, son 100.000, 200.000 os que sexa, é dicir. O a Bruselas, que tamén se va. Ya, tamén que se fue. Quero decir que eso é o que máis interesa, sobre todo, recordar a finales de ano, máis que nada, porque un pouco, cada vez que entrábamos, sí, somos Modepen, bien, pero, oye, é dicir, estamos para o que estamos e vamos a seguir insistindo en ese tema. E, un pouco, para rematar isto así, esta introducción, sí, recordade que agora, nos medios de comunicación, a favor ou en contra, que suben as pensións. Bien, esta loita empezámola ca congelación das pensións e ca suba do 0,25, e a raíz de aí recordar que sí, van subir as contributivas o 2,7, non alcanza o 3%, que agora vamos a ter que seguir pelexando para que por lei, como mínimo, todos os anos suba, se o IPC non é superior, un 3% para recuperar o poder adquisitivo perdido, porque non o damos recuperado, e que a pensión mínimas subirán entre un 7 e un 11%, que non se consigue sentando diante do televisor, nin formando colectivos para ir a comer a non sei onde e para ir á festa do rebolo. Non, é dicir, se conseguiu e se consigue porque a nivel parlamentario, a nivel político e a nivel de Estado recordan, e estamos recordando permanentemente, que se non fan iso vamos a estar aí e, ademais, nos vamos a cabrear. É dicir, non queremos cabrearnos, xa a nosa edad non está para cabrearnos, pero fan que nos cabreemos. E, por exemplo, cando nos empezamos, a pensión de viudedade, por un exemplo, que estamos en un país onde hai moitísimas, non vamos a falar do resto, estaba nos 540 euros. Este ano vai pasar a ser de 962,90. É dicir, quero dicir, a ver, hai avances. Non pensedes que exactamente que isto veu porque sí, porque como esperades a non salir á calle e estar permanentemente reivindicando, os que teñen que cortar o bacalao, córtano pa eles. Sabémolo por experiencia, porque se van a subir en la mayoría de los parlamentos el 4%, porque dice como los funcionarios se van a subir el 4%, ellos tamén se lo van a subir. Digo, ole, e nos o 2,7%. Recordatorios de que necesitamos estar aí e necesitades estar con nós e despertar, porque que senón mal o temos. Bien, pues esta, un pouco... esta presentación do que é Modepen é de algunhas das cousas conseguidas. Claro, unhas pinceladas, como suelen dicir os pintores. E non só os pintores, Sí. Toni, ti hoxe queres centrarte nas redes sociais porque, bueno, na actualidade son algo importante. Modepen tamén está nas redes. Modepen está nas redes, temos a página web, estamos en 5 redes distintas, temos tamén o canal de YouTube, e, bueno, constantemente estamos publicando as nosas movilizacións. Sí, sigue. E, aparte, eu vou observando como en todo o Estado movilízanse en todas as cidades españolas. Constantemente hai movilizacións por toda España. Moitas veces son pouca xente, pero aínda que sexan poucos, non ceden e ni se descorazonan. Siguen todas as semanas e todos os meses a concentrarse e non abandonan a loita e procuran eso, facerla chegar por as redes a todo o mundo. Outra cousa é que moitas veces dá a impresión de que a xente nos interesa. Pero, bueno, esa é outra batalla, conseguir que a xente
mostre interés por a loita que estamos levando en toda España, non solamente en Galicia temos varios grupos que se movilizan constantemente, pero en toda España tamén se están movilizando e publicanse nas redes todas as concentracións que se fan, manifestacións, en fin, hai moita movilización en torno ás pensións. Outra cousa é que non se fala delas. Pregunta que teño eu, dentro desas redes sociais, pois que estamos a facer unha especie de balance do que foi este último ano, notades que a xente sigue máis a Modepen en redes, sigue esa información? Sí, eu vou controlando, sobre todo certas redes, porque non todas as redes funcionan iguais, pero, por exemplo, no Facebook temos bastante aceptación, síguenos moita xente, en Instagram pouco a pouco imos, e en X pouco a pouco vamos conquistando xente, e logo hai dúas redes que son Mastodon e Blue Sky, que estas, bueno, costa máis entrar, pero bueno, pouco a pouco imos arañando novos xente que se interesa por nós. Perfecto, pois iso nas redes sociais de Modepen e tamén na páxina web, onde tamén está toda a información. Na páxina web, aquí publicamos todos os estudios, en fin, todas as movilizacións que se fai, temos a xenda que se publica todo, pero sobre todo son artigos de estudio que son moi interesantes de ler porque informan moi ben da problemática das pensións que temos. Moi ben, imos agora con Tato, con Manuel Martínez Tato. Bos días. En primeiro lugar, quero felicitarlle as festas a todos a veciñanza do Baixo Miño, os oyentes da Radio Municipal de Tui e, como non, o equipo que traballa aquí dentro desta santa casa. Pois grazas, igualmente. Tato, ti vas a facer unha especie de resumo da memoria anual. Vou a ser moi breve e vou a ler 4 párrafos de 4 cuestións importantísimas das que estivemos falando durante todo este ano, que Modepen editou, digamos, como unha memoria anual do que fai, do que se dicen, do que non se entende, do que nos queremos que debía ser, un pouco. Entón, vou ler 4 que para min considerei, porque estou falando dun documento de 20 páxinas. Sí. Entón, vou ler en 4 párrafos. A ver. E tal. Nun primeiro que escollín é unha opinión ou un documento que editou o Branco Bilbao Vizcaya e o Instituto Valenciano de Investigacións Económicas. E dicen o seguinte: nunha nota de prensa, que os traballadores e traballadoras máis novos deberán xubilarse aos 71 anos se queren cobrar unha pensión suficiente. A alternativa sería suscribir un plan de pensións de capitalización ou percibir unha herencia. Un tío aparte. Ben. Ou se toca a lotería. Primeiro párrafo. O seguinte é de... O movimento de pensionistas propón a seguinte premisa: creación dunha nova cotización sobre o valor añadido das empresas que aumentaría a recaudación dos sectores intensivos de capital, enerxía, finanzas, tecnoloxía. Recuperación da participación nos salarios do BIC, pérdida da última década. Aprobar de unha vez a reforma fiscal progresiva. Sí. Estás ben, Tato? Non, está molestando. Aí o ollo, bueno, él estaba lendo, que igual non se comprendeu moito o inicio, unha memoria anual que realiza Modepen, entón ten moitísimas páxinas, moitos puntos, e o que estamos facendo agora é destacar algúns deles, non? Agora creo que imos co terceiro, non, Tato? O goberno recoñece que esta mudanza de criterios non é prevista en consecuencias das presións das comisións europeas, COE. Mark Rutte, secretario xeral da OTAN, insinúa en decembro reducir o gasto social e, en concreto, as pensións para incrementar o gasto militar hasta o 5% do PIB. Ursula von der Leyen, presidenta da COE, apoia firmemente esta política,
Ademais, desde hai anos, a COE promove os fondos de pensións privados de capitalización como alternativa aos sistemas públicos de repartición. Toma esa. Que de iso tamén falábamos hai unhas semanas, desa noticia. Queda algo máis, Tato? Sí, esa acabo. Se acabo porque non. A ofensiva do Servicio Público de Pensións procura dous obxectivos. Desviar recursos da protección social e as pensións públicas para grandes empresas de armamento, o que beneficiará especialmente as compañías estadounidenses. Abrir espazo para os fondos privados de capitalización despois de debilitar o sistema público de repartición. A banca e as compañías de seguros ao frondo, investigando, por iso financian grupos de expertos. Non digo quen son, porque entonces xa me va a botar a bronca. Está? Sí, vale. Esta, vamos a ver. Isto que pon aquí, isto xa ves que son 4 apartados de 20. Sí. O sea, hai moito máis, pero tampouco o tempo non dá para máis, e ademais o que eu considero que podía ser máis interesante neste momento. Sí, pero... Que estás aí facendo ruido no micro. Penso que sería importante ler o título que é moi descriptivo. Non, é unha memoria de unha especie de unha memoria anual de Modepen. Modepen, polas dinas pensións públicas e pensións mínimas. Ese é o título. Por que escollen isto? Porque simplemente está remarcando o que nos levamos aquí uns meses dicindo, e por eso non estamos falando das pensións concretamente, senón das consecuencias do que pode pasar coas pensións e co benestar social. Iso que consideramos que a nosa obriga, e por iso facemos. Que se poden dicir outras cousas? Tamén se poden dicir outras cousas, non? Pero, por exemplo, que para calquer movimento social é unha situación moi complicada, e vou dar un dato que está na memoria, non? Modepen no 2025 hasta noviembre hubo en Galicia 450 concentracións e manifestacións en toda Galicia, nas distintas organizacións territoriales, non? Cada unha organizaba o que creía conveniente. Os que me están escoitando dirán, bueno, e aquí que fixestes? E eu, pois mira, levamos todo lado na radio municipal de Tui contando os contos, pero que ademais en xaneiro e febreiro fixemos unha concentración en Tomiño e outra en Tui, e este ano pensamos facer a mellor en máis sitios, pero hai nos dous sitios seguro, a principios de ano. Que ocorre? Pode ser a última. Claro, porque si levas traballo, gastas cuartos, te desplazas e teis ali 4 personas, pois dices, bueno, pois estamos empatados, non vamos, nin vamos a prórroga. Vas e non volver máis, non? Así xa non se pode funcionar. Bueno, pois feito este balance de moitos puntos do que fai leva a cabo Modepen neste ano, con respecto a esa temporada radiofónica, eu vos dou as grazas por estar aquí cada 2 semanas. Se non estou equivocada, nos tocaría volver o 15 de xaneiro. Más ou menos. Creo que sí, que o xoves que nos tocaría volver. Así que nos... É San Amaro? Claro. Pois que ben sabelo. Por favor. O quero dicir que... Antes era un santo moi importante San Amaro, non? Todos os santos son importantes. Claro. Bueno, pois iso, moi felices festas para os 4, para as vosas familias, e que volvemos a falar xa no mes de xaneiro. Igualmente. Vou facervos unha pregunta a todos para rematar anecdótica, é dicir, vai dirixida un pouco porque outro día saliu nunha conversa moi amplia, é dicir, nunha tertulia. Decídeme o nombre da actual ministra ou ministro, xa vos digo que é ministra da Seguridade Social. Da ministra de Seguridade Social? Sí. Pois non sei.
Claro. Vaya. Claro. Bueno, xa se nos piden de outro país, xa vamos mal. No, pero quero decir, el escribá e non sei que se fueron, é dicir, quedaron grabados, é dicir, por qué? E la del 025, Fátima. La Ballaña, é dicir, non sei que. E curiosamente, por eso digo eu que nesa tertulia que no, sacaron do programa de Telecinco non sei que, a fulana, citrana, se lo sabían al dedillo, eu ni puta idea. O Celta quedou, non sei, vale, bien. E de repente digo, bueno, falábamos da Caixa das Pensións, que sí. A auditoría que non sale máis e nin saldrá, porque, bueno, e digo eu, e vos sabedes que o fondo de pensións e as vosas pensións dependen dun ente, dun ministerio concreto, sabedes quen é o ministro, bueno, podedes saber quen é o de defensa ou aqueles que son, aqueles 3 ou 4. Transportes. A vicepresidenta primeira, non sei que. Traballo, educación. Nadie. E digo, ole. Digo, a ver, de vez en cando lede tamén o que nos interesa, porque de repente vamos a ter que dirixir unha carta de protesta ao Ministerio e vamos a obedel del Ministerio de tal, porque, joder, que non sabemos ni que é. Pois xa leva tempo, Para todas aquelas persoas que teñan a dúbida, a ministra é Elma Saiz. Exactamente. É a ministra non só de Seguridade Social, tamén de Migracións e de Inclusión. Exactamente. E pa máis Inri. Elma Saiz Delgado. Eloi, tes aí unha conexión, Revísame, con toda mala leche non o dixen, porque alguén vai pensar que temos tráfico de influencias. Bueno, pues felices festas a todos, eso, que sigamos, despois de tanto festa e parranda, disfrutar o mellor posible e que veñamos en boas condicións, vamos. Claro que sí. Estaremos aquí. Estaremos aquí. E vacunadevos, Os que sodes maiores de edad, tratar de vacunarvos, porque está isto un pouco chungo. Pois aí está. Boas festas para todos e volvemos a falar en xaneiro. Igualmente. Grazas. O futuro é hoxe, un espazo de radio con Modepen.